facedes? Buscamos unha receita saudable. Atopeina! Dinos, que precisamos? Pois os ingredientes son: pementos do piquillo, atuna natural, maionesa, aceitunas e máis unha sorpresa para darlle cor. Teremos que por Madi. Ah, e temos que ir mercar o súper. Pois vivo. Facemos agora? Colocamos todo o necesario no mesado. Aquí hai unha lata de millo. Utilizámola. Vale. Cortamos as aceitunas e metémolas nun bol. Damos o millo. E máis o atún. Emplatámoslo.